Bueno, vou abrir aquí, eu son moi pouco espontáneo, entón teño todo escrito. Hola a todos e todos, gracias por vires. E primeiramente, gracias a Marita Xosé da Galería do Modadar por ofrecernos o seu espazo para esta presentación. Son Alfonso Rodríguez, da editora Pseudobooks, e vou roubar un cachino de tempo para falar do noso proxecto. O que temos a Adriana Pérez, e máis eu, que por certo vídeo que acaba de visionar está feito por ela. Pseudobooks é unha editora de Ourense que naceu de xeito espontáneo en 2014 debido á necesidade de autoeditarnos. Despois ocorreusenos formalizarnos como asociación de sin ánimo de lucro e seguimos publicando terceiros tentando proxectar as voces menos comuns e singulares desde o ámbito local, buscando un impulso colectivo que existe nas marxes. Interésanos a arte e a poesía, sin deixar de lado ideas políticas e filosóficas alternativas ao sistema imperante. Os nosos artefactos son híbridos onde collen moitas e variadas formas de expresión. Priorizamos a nosa lingua galega, en que tamén temos libros en galego, portugués e castelán. Neste proxecto non descuidamos a creatividade, e por iso que no noso catálogo tamén podes atopar fotografía, collage e material con deseños orixinais. Temos poucas referencias porque traballamos a modiño, por puro goce e amor. Non somos unha editorial ao uso, non temos afán competitivo, senón colaborativo. Non temos unha intención comercial. Pretendemos que este proxecto se autofinancie. Coas vendas do que imos publicando sufráganse os futuros artefactos. E por isto mesmo temos o dereito a un espazo, un oco no interese das persoas e ámbitos que nos correspondan. Agora paso a lervos un escrito que fixen sobre o libro que se presenta hoxe aquí, Árbores de Inverno. Daquela maneira é o escrito. Árbores de Inverno podría ser un libro de Jequero oriental, pero que máis occidental que Vigo, de onde é autóctono a Mouta Castro. Este libro de poemas, nunca mellor dito, descarnados, onde todo o que sobra non está obviamente espido ata as últimas consecuencias, non procura ornamento ningún nin ribombantes versos que non sexan a súa medida exacta, a chegada ao bosque e a chaira. Cando se mergulla en Árbores de Inverno, imagina todo tipo de ponlas, madeira, chuvia, vento e a trascendencia do inverno e a morte para o ser humano pequeniño ante as sombras das árbores que teiman en crevar como nosos osos e arterias. O libro da Mouta, un contido abrasador ou congelador, dependendo en que extremos dos versos nos situemos, prepáranos para atardecer ou para a cinza que non é poesía. Cru como o inverno mesmo, non dixe indiferente o silencio que provoca. Moitas das veces esmagante ou outras un ruido ensordecedor de noite e oscuridade. Tronco pon a raíz terra, pero sobre todo os pidos que damos ante os versos da Mouta Castro, procurando o coñecemento que reúnen as árbores de inverno, por as calles atravesan os poucos raios de sol, alumendo as nosas cacholas torturadas polo tempo. Non deixa o autor de todos os xeitos de procurarlle practicidade material á árbore, as árbores de inverno, que serven algo máis que para amamantarnos de baleiro. Así son sangue, golpe e fan camiño. En definitiva, unha nova oportunidade de coñecer en profundidade, a través deste autor xa consagrado, a intemperie da poesía. Acompañan os excelentes versos e excelentes ilustracións do artista tamén galego Pablo Orza. Outro amigo de Pseudobooks, que inza este libro con todo tipo de técnicas para mesturar árbores, letras, ponlas, camiños, arterias e estradas por onde suben os poemas da Mouta Castro. O Lumiar correu a conta de Branca Trigo, cabaleiro, da cooperativa editora Malafera. Non roubo máis tempo por miñas palabras esta presentación, dun paso a Mouta e a Pablo, máis nada, de novo moitas gracias a todas e todos. Bueno, pois, viña agora retrocedendo un pouco mentalmente, e que a última vez que estive facendo un acto en Galicia foi 5 anos en Allariz, na Camballota, con Alfonso, estaba tamén alguén por aí, outra xente, penso, que estaba xo. Entón xa choveu, non sei se caíron moitas follas das árbores ou que foi, un confinamento polo medio, pandemia, confinamento, etc. Cousas que foron acontecendo e se foi armando todo moito. A concepción do libro vende bastante lonxe e que antes de que eu publicara libros con Pseudobooks ou con Urutao ou con Malafera ou con outra xente, tive un proxecto fallido, non sei se lembras, con a Xosé Editora, con Rafa Xaneiro e
Roberto Abuín, que, bueno, llevan unha editora que eu penso tivo bastante valentía, con certos, sobre todo, ensayo filosófico, alguna que outra obra tamén peculiar, estilo, por exemplo, a última obra de teatro de Pesegueiro, Lapsus, bueno, unha editorial moi peculiar tamén, que fixe unha aposta tamén moi independente. Entón, no medio disso, lle fixeron unha proposta tamén de poemas moi curtos a Xóuxere, que me dirixiu cara a Pablo, non o coñecía, e ele se brindou absolutamente, me deu acceso a moita da súa obra, pero o proxecto foi fallido. Entón, me quedei aí como un pouco non doído, porque creo que eles tamén fan un esforzo moi grande, igual que fai Sauro, entón, para min non é o mesmo, non sei, o que produza a editorial Planeta que o que produce Sauro. Entón, entendo as vicisitudes e as dinámicas desta xente. E quedei un pouco doído con iso. Entón, a miña débeda era con Pablo. Isto ele non o sabe. A miña débeda era con Pablo. Entón, eu, así segredamente, collendo os arquivos que tiña Pablo, unha serie de árbores moi despoxadas, moi nuas, moi esquemáticas, que esta serie Ultratriz, que non é só a serie, sino que hai algún engádego máis que penso que non pertence exactamente a serie, pero que eran todo unha serie de árbores que teñen estas características que saían no libro, saían entón, caladamente, sobre todo despois do confinamento, cando nos deixaban sair á rúa, aquelas restriccións que había, que podes sair dentro do concello, podes sair pero non fora da comarca, entón eu saía ao que somos, eu vivo en Girona, nunha vila de Girona, saía ao que eran os bosques da ribeira do Ter, que é unha zona protegida, que está caminando a 10 minutos da miña casa, entón eu iba como un fillo, que era bastante pequeno, e saíamos cara ao bosque, porque ademais o bosque é un espacio seguro, onde casi non topabas con xente, onde podías camiñar casi en solitario, bueno, camiñar o bosque, xa sabemos, non é a única experiencia onde se produce pensamento, liberación, inspiración, canta xente non camiñou, cantos camiños non houve que abriron estas posibilidades, desde que se refuxiou nunha cabana como Henri David Thoreau, a que o camiño do filósofo en Kioto, a, non sei, os peripatéticos. Entón, hai moitas posibilidades que están dentro dese camiñar e dese contacto en concreto con vos. Entón, dese proxecto fallido, eu fui facendo poemas coa serie de Pablo en mente. Cando rematei, rapidamente eu fixen chegar a Pablo. A miña última revisión, creo, o mirei o arquivo antes de enviarlo a vos, creo que é 2020. Que é o período posterior ao confinamento. Mirei a Pablo respetou en todo momento tanto a decisión, a escolla das imaxes como os poemas, respetou as dúas partes e deixou un pouco nas miñas mans. E eu pensei, nun primeiro momento, despois da experiencia que tivemos con Poesía Modelo para Romper, eu pensei en un primeiro momento en quen tería a capacidade técnica para levar estas obras que eu consideraba de altísima calidade, que eran as obras de Pablo, que tería a capacidade técnica para poñer isto nun libro. Entón, rapidamente pensei en Adri e en Alfonso. O sí, tamén foi rápido, pero o proceso foi moito máis lento. Porque as vicisitudes propias da edición, de editar poucos libros cada ano, de dedicarse moito a cada proxecto, fixeron que isto desembocara 3 anos despois. Cando xa, eu tiña a verdade un pouco esquecido o rollo e tal, pero chega un email de Alfonso que este inverno sai. Entón, aí foi un pouco de traballo con Adriana, con Pablo e con Alfonso para ver se nos gustaba, como iba a pela, como iba a capa, como iba non sei que, e acabou saindo. Entón, isto é un pouco a xestación do libro, que ven dun proxecto fallido. Os poemas non son os dese proxecto, son moi diferentes, que apareceron, que eu os fixen despois da clausura aquela do confinamento. Son poemas que están un pouco na miña liña estética, moita reducción, fala Alfonso do vínculo coa poesía oriental, que a mí obviamente me interesa moito, penso que a Pablo tamén. Ese vínculo coa reducción, unha estética moi pequena, que tamén fai difícil que este tipo de libros cheguen ás editorias convencionais, porque os premios queren como a Mortadela, 400 versos, que fora
E a min, que fago poemas de 3 versos, se me fai moi difícil para ter 300 versos necesito 100 poemas, non? Entón, se fan libros un pouco ingobernables, que perden pegada, e en cambio, pois aquí estamos falando un libro mellor de que 100 versos, non creo que chegue a 150, e moi reducido, pero que vai moi ben acompañado, e que ademais ten un prólogo que es la vida, porque ademais Branca, penso que aí por aí alguén levaba unha tote de Malacera, que son proxectos aquí, non sei se irmáns, pero case, e están facendo un traballo extraordinario, unha implicación absoluta, e que ten esa implicación, como fan Adri Alfonso, como fai Pablo, como fan esta xente dos proxectos editoriais de base, acaba saindo. Alén diso, para min era moi emocionante a idea de Miraures, e que aquí se xuntaba moita xente que eu tiña en axenda mental. Entón estaban eles, estaba Pablo, que non nos coñecimos ata hoxe, Dodo Dadá, que é un espacio fantástico, moitas das caras que me son descoñecidos, mira Óscar por aí, e xente que eu atopo moi perto de min e do meu día a día. Entón, se me facía moi importante a mí. Era moito máis xer facer outra cousa. Podía ter enviado o libro a Galaxia, que seguramente ainda estaban cambiando de director ou algo. Pero non, tiña que ser así, e así foi. O resultado, o recollemos, pois, claro, o libro saiu o 30 de... non, repasado o día, saiu o 30 de xaneiro, e o 1 de abril tiña un email de Alfonso dicindo que se acabou a edición. Canta xente acaba as primeiras edicións de poesía neste país? Pouca. E pouca é a máis xente vinculada a editoriais grandes, a Espiral Maior, Galaxia Series. Entón, pois, conseguimos nese nivel, por pequenas que sexan as tiraxes, por humilde que sea o proxecto, pero quen está ofrecendo? E agora xa me poño comercial. Quen está ofrecendo por 15 euros un libro tan ben editado? Claro, eu fun asiduo deste tipo de presentacións. Eu me lembro, e a ver, por darme unha referencia, eu me lembro de ir a ver a publicación do outro, de Ferrín, de 2002, un libro como esta mesa de grande, con grabados orixinais de Lodeiro, penso, e 2.000 euros. Vale? Nunha edición de, non sei se 50 ou 20 exemplares. 2.000 euros o exemplar. Claro, eu dicía para min dentro, joder, é fantástico, realmente estou diante dun libro único, unha edición espectacular. Pero quen dispón disto? Quen entra niso? Coleccionistas de arte. Porque os que estamos no mundo da poesía acabamos nestes prezos, no espazo libro, non? É dicir, eso se sai un pouco de tal, non? E en cambio, pois, o resultado é magnífico. E o resultado que están conseguindo na Malacera son espectaculares. E, quer dicir, que hoxe temos moito que dicir con menos medios, ou mellor, ou con unha capacidade técnica alta, como que tedes vos, non? Para facer un vídeo fantástico, para sacar unha edición, non? Cun presuposto, un orzamento reducido, pero que resulta moi ben, e eu penso que os que estamos do outro lado están encantados, por isto saia deste xeito, basicamente. Non quería alongar moito máis, me fai moita ilusión escoitar a Pablo, porque, sabe, nos coñecemos hoxe, na que xa falábamos antes, de vez en cando nos enviaba cousas a súa casa e tal. Bueno, para min era moi importante que estivera ter as imaxes das pinturas de Pablo. Non sei que me fai dicir de ilustracións. Son pinturas, non? Sí, é un contexto especial, non? De encontro. Bueno, non sei se queres. Non, sí. Xa fío por aí. Fío. Por eso, porque realmente me atopei xa con todo feito. Non ilustrei este libro especificamente, foi un pouco como acaba de contar a Mauta, que mirando, pois, teño algunhas páxinas en internet onde subo cousas, e entón, pois, curioseando por aí mirando, atopou, pois, unha publicación que se chamaba Winter Trees,
en inglés estaba, porque creo que as cousas que están nesa página están en inglés, e que recollía pues, as imaxes que están neste libro, que é unha selección de debuxos, pinturas, no ilustracións. De feito, o tamaño pues, é tamaño cartulina, un pouco casi ese tamaño, ¿no? De moitos deles, prácticamente todos eles. Agás estes pequenos verdes que son tamaño folio, e que se foron facendo ao longo de moitos anos. Aquí hai pezas que van prácticamente desde o 2002 ou 7 ou así, ata, pues, non moito máis, 2000, non sei, a verdad que, pero pode que algunha chegue ao 15 ou 16, e que son pezas que, bueno, marchei a vivir a unha aldea fai 24 anos, e entón pouco a pouco o tema da natureza foi collendo moita forza, e cada estación pues, empezou a interesarme, empezaron a surgir series pues, de primavera, de inverno sobre todo, e bueno, últimamente xa saliu un proxecto moi específico co tema das estacións, incluso tamén cheguei a poemas. Pero este era un tipo de buxos de pezas que facía ocasionalmente nese momento, e facían grupillo e quedaban ali, e, bueno, cuadrou que xuntei un feixe deles, e así, pois, con ese título, e foi así que os dices ti. Entón, xa non me lembro, eu creo que xa me dices xa todo feito, é dicir, teño estes poemas con estas ilustracións desta carpeta ou deste conxunto de pezas que vi, non? Creo que algo así. Sí, e ademais eu se preguntei, digo, bueno, e ti a tua parte, porque claro, eu fixen aquí unha asociación, non, de texto con tal, e o respeto foi absoluto, non, ti atopaches unha conexión aquí, eu respetar toda esta parte. Vale, pois... Serie de poemas, a partir deste conxunto de pezas, e ao que estás a decir, se queres revisar, porque, bueno, eu puse este poema con esta imaxe e tal, mirei, que vou facer? Vou dicir que é mellor que este poema vaya con esta outra imaxe, non, me parece moi ben, eu creo que vamos, xa estaba feito, e entón sou ilustrador dun xeito bastante peculiar, pero, bueno, a sorpresa é moi grata, e logo, pois, cando isto se materializa en este artefacto, vamos, unha maravilla. E despois, cando xa vemos este vídeo seguinte, sabes, que aí hai unha liña moi interesante, porque é un visionado, de repente, da imaxe, do texto, un xeito, hai unha vía interesante, pero, bueno, o papel, obxeto, pero, bueno, unha edición preciosa, eso. E logo, bueno, pues tamén reiterar, como facías ti, eso, sempre a Marita e a Xosé, pois, a posibilidade que brinda este espazo aquí no Ourense para todo, para un gran amplo espectro de actividades, que eso, eu creo que a xente cando non haxa sitios como este se darán conta de lo importante que son, da labor que fan, e bueno, os momentos que propician para toparnos, para partillar propostas, o servizo que hai aquí, entón iso tamén de poñer en valor. E pola miña banda tampouco moito máis que engadir, os poemas fermosísimos tamén, para mí foi tamén moi especial ver que unhas imaxes que existían previamente quedaron ligadas tamén con os textos e con os versos, e deste xeito tan fermoso que de repente entre tanto o texto coa imaxe quedan potenciados, e algúns deles xa quedan como ligados, vencellados uns outros dun xeito. Si, mira, por exemplo, esta imaxe, este aquí, está feito eu creo que en Florencia no 1997, por exemplo, esta imaxe 97-98, que estuve unha beca, entón iso, aquí hai un bo batiburillo de que foi eso, de repente foi mirar cantas cousas teño de inverno, pois todas estas, logo si, despois máis tarde, si que agora, bueno, fai un par de anos xa estou a facer xa
a piñón, non? Hai series de inverno, de outono, de primavera, con árboles, con figuras, pero bueno, xa é outra cousa. Isto quedou como recollendo tamén. Para mí é moi grato porque son pezas que senón que estas estarían pues, eso, agochadas, moitas delas en cadernos, e foi un xeito tamén moi fermoso que saíran á luz pues, un conjunto de pezas que probablemente pues, non serían vistas e además pues, eso, encelladas a estes versos tan fermosos. E agradecer pues, o excelente traballo vosso que gracias. E bueno, a ti por poñer en marcha todo isto e bueno, a Souser por receitar o proxecto. Sí, foi unha cosa, de verdad que non o teño en tal porque les teño moita admiración tamén a eles, son xente fantástica, que a mí me puxeron en contacto contigo e entendo as vicisitudes propias das editoriais que están no sector independente, isto é entendible. Eso cho fai unha editorial hipersubvencionada e doe, pero isto entre amigos non. Tiñan a súa xenda, igual que tiñan a súa xenda Sauro, e xa está. De que desembocou aquí, fantástico. Dúas puntualizacións moi rápidas que me esquecía sobre o título. A serie chamase Winter Trees. Entendo que nada que ver con poemario Silvia Plath, porque houve varias preguntas de xente, isto igual que Silvia Plath? Non. Pasamos ao galego, eu penso que con bo criterio, ainda que eu dubidei en algún momento de inglés, galego, bueno, finalmente foi Árboles de Inverno. Tamén estou un pouco na liña do que dicía Pablo, que as artes, a poesía seguro, tío mirarás desde as artes plásticas, a poesía seguro é moi estacional, eu sinto moi estacional, eu sempre falo cos amigos, eu cada inverno me leo a Paul Celan toda a hora, sempre falo, cada inverno, isto saben os amigos máis próximos, Paul Celan cada inverno, e en verán me tiro máis cara aos orientais e outras cousas que son máis vitais. Por un lado o título, que moita xente preguntou por Silvia Plath, non ten nada que ver. E por outra banda, sí, sobre a edición. Neste país hai moi poucos premios de obra editada, moi poucos, vale? A diferencia de outros países, Cataluña, por exemplo, onde parece que os premios de obra editada son importantísimos, que a veces hai que poñer un pouco de contrapeso. Neste país hai moi poucos premios de obra editada. Quedan, estamos en maio, non, estamos en abril. Vale. Quedan 8 meses de ano. Dos millores, premio a mellor obra editada, que o vayan pensando, premio Follas Novas, se aquí alguén da ELGA, Asociación Galega de Editores, que o pensen un pouco, vale? Que hai proxectos que son moito máis pequenos, que están dando impacto e xenerando boas obras editadas. Entón, desde o meu punto de vista, non sei se para ser o mellor do ano non o sei, pero desde logo para estar nos premios Follas Novas, nos nominados a mellor obra editada, co selo destes dous, debería estar este libro. Non falo por mí, falo como obra editada. E é triste que realmente haxa poucos premios de obra editada, que era a Yolanda Castaños e Queixada, non sei que cousas e tal. Interesa que non sea un par de cousas máis, que houbera algún premio máis de obra editada. Porque están saindo inéditos, que van moi ben, están saindo premios os de sempre, os premios de poesía, que xa coñecemos todos, que están na xenda anual cada ano, pero falta un pouco iso, que alguén veña sobre o que xa se fixo en 2024 e que destaca este elemento. É un punto de vista. E non sei, se queres añadir algo máis ou se a xente quere. Bueno, eu quero outro agradecemento e é o día. Agradecer que faga o día 12 para unha presentación. Iba a echarme el moco de que ha sido Xosé Maseo e as forzas técnicas que convocamos estes días de inverno, así fora de tempo. Sí, porque para ser un libro de Árboles de Inverno presentado en primavera e fai un par de semanas hacía unha calor que presentas o libro e te dá a risa e hoxe pois é moi propicio. Non foi fácil. Pero sí, se alguén quere... Sí, o dicir o que querades. Hai un pequeno erro dentro do libro, debo dicir, e o erro meu, e que falo da estación seca, porque claro, en Cataluña é inverno seco. E claro, dicía, hostia, pues aquí non é nada seco, non? E era a desconexión. Eu só quería dicir só si se pode recitar un só poema, o teu favorito. Bueno, favorito non. Ou o que queiras.
leo os do medio porque dan para algo máis, porque a veces a mí me pasa moito que vou a sitios. Lee. Es que eu fago poemas de dos versos. Claro, non enche moito, vas a sitios. Bueno, está ben, está ben. Isto fan os que saben. Esa árbore entregado ao café. Esa árbore que anónima, sen mirada, pode ser lume para nos outorgar un calor derradeiro na noite. Esa súa árbore, antes descanso de aves, agora beleza na desolación. Esa tregua espida onde se expón o futuro, os resíos sobre a mutilación sen follas, un antigo éxtase dormido e sen esperanza. Esa voraz decadencia que insecta con obstinación unha dor fría nos sucos destas árbores amadas. E nada. E o que dirá sobre esta cosa? Si queredes engadir algo. Bueno, pues moitas gracias por vires. Gracias a vos. E gracias por a Xosé Amarito outra vez. Sí. Por o espazo e todo o demais. A vos,